Que tal? Bos días. Quería compartir hoxe con todas e con todos vos o que para nós é un tema que é fundamental para a xenda política para esta semana e que, polo tanto, quixera referirme a él. Estou falando da situación con relación á Alcoa. Recibimos xa durante a semana pasada, fines da semana pasada, de parte do Comité de Empresa de Alcoa, a súa factoría de San Cibrao e tamén da factoría da Coruña, dúas comunicacións. A primeira delas, unha onde se pide en xeral a todos os grupos políticos que rindamos contas de que estamos facendo para defender os dereitos dos traballadores e das traballadoras e o futuro da empresa, e así o Comité de Empresa convoca aos políticos para preguntar polas propostas entregadas na marcha do 29, propostas que desde Marea recollemos de primeira mão directamente dos traballadores e das traballadoras en Burela, como recordarán, xusto fai agora unha semana. Polo tanto, parecenos o razonable, o normal, que os traballadores e as traballadoras pregunten que estamos facendo para facer valer os seus dereitos e os intereses e aquilo que nos pediron por carta. Por outra parte, tamén nos enviaron do Comité de Empresa de Alcoa Enespal Coruña copia de carta remitida á ministra do ramo, ao presidente do Goberno de España, ao presidente da Xunta de Galicia, á ministra de Industria, Comercio e Turismo e ao conselleiro de Economía, Emprego e Industria da Xunta de Galicia, unha carta onde se remitía unha serie de peticións que consideraban indispensables, que tamén nos remitiron a nós, como grupo político mayoritario na oposición na Cámara Galega, tamén en relación ao que consideran imprescindible para garantizar o futuro da factoría e o futuro dos postos de traballo, que contén hasta 6 puntos que son prácticamente coincidentes con que plantexaba o Comité de Empresa de Alcoa en San Cibrao. Pois moi ben, consideramos que desde Marea, facéndonos eco das peticións formuladas polos comités de empresa, é o momento de xa dar contas, e por eso aproveitamos este momento para facelo, dar contas de en que estamos traballando. E por eso, ao final desta rolda, recibirán vostedes unha iniciativa parlamentaria, unha proposición non de lei, xa registrada esta mañá no Parlamento Galego, onde damos conta de 10 iniciativas que para nós son fundamentais para solucionar, non de forma transitoria, sino de forma definitiva, o futuro dos traballadores e das traballadoras de Alcoa, o futuro da empresa e o futuro do sector electrointensivo, é dicir, daquelas empresas que no seu proceso productivo requiren de grande demanda de enerxía eléctrica e que ademais vai ter un efecto secundario que para nós é principal, favorable no conxunto das PEMES do noso país e ademais no recibo dos fogares de todas e de todos nós, porque lembren que o que está pasando cas grandes empresas de consumo eléctrico sucede tamén nos fogares, o incremento absolutamente desorbitado e injustificado, un sableo, un saqueo aos nosos petos que se produce mes a mes con un incremento, como vostedes verán na factura da luz do último ano, de casi un 40%, que é a mesma sintomatoloxía e o mesmo problema que se produce tamén con relación ás empresas. Por lo tanto, as propostas de solución que nos facemos aquí pretenden ir moito máis alá de Alcoa, pretenden chegar aos petos de todas e de todos nós. Desta maneira, das 10 medidas, algunhas delas claramente vinculadas á situación de Alcoa, son as seguintes. En primeiro lugar, instar a Alcoa a retirar o expediente de despido colectivo, algo que xa foi debatido en algunha ocasión na Cámara e que está socializado neste momento en todos os actores políticos, pero os que a empresa ainda non é receptiva. En segundo lugar, establecer os mecanismos necesarios e de urxencia para evitar que as plantas poidan entrar nunha parada técnica. Isto é fundamental. Se a dirección acorda a paralización da actividade da planta, se solidifican as cubas e a factoría é irrecuperable. E non estamos dispostos, non estamos dispostas a que iso suceda. Por esa razón, outra das nosas medidas é, a propoñemos no punto 10º desta iniciativa, a aplicación, de ser o caso, no caso de que a empresa non se aveña polas boas do artigo 128.2 da Constitución Española, que xa explicamos na Cámara Galega no pleno pasado, que é unha opción constitucional, legal e políticamente acertada para intervir a empresa de tal maneira que non se produza esa parada. Se se produce esa parada, a factoría é irrecuperable. E o Estado e todas as administracións públicas e todos os grupos políticos temos que ter claro que neste momento é necesario garantizar a continuidade da actividade na factoría. Se esa parada se produce, todo o demais é absolutamente inútil. En terceiro lugar, a creación dunha mesa con todas as partes implicadas que nun prazo máximo de 18 meses xestione o proceso co obxectivo principal de dar a continuidade á viabilidade das plantas de Avilés e da Coruña,
falamos dun prazo de 18 meses. Por que? Porque somos conscientes de que en paralelo imos ter que levar a cabo a cometer unha reforma legal de todo o sector eléctrico. E iso que precisamente propoñemos no punto cuarto, instar do Ministerio de Industria e Transición Ecolóxica a preparar e establecer no período deses 18 meses unha nova regulación enerxética do ámbito eléctrico similar a de outros países europeos. Realmente, cando facemos esta proposta, non estamos sendo revolucionarios, estamos seguindo o exemplo de países europeos que defenden as súas empresas, o seu sector industrial mediante unhos precios competitivos no ámbito eléctrico e que, ademais, ao mesmo tempo, protexen os fogares, protexen as familias mediante un control dos precios da electricidade. Algo que é xustamente o contrario do que está a suceder no Estado español nos últimos 20 anos. E, polo tanto, ten que quedar claro que as nosas propostas están enmarcadas nun espectro regulatorio que a Unión Europea permite e, ademais, que os principais países da Unión levaron á práctica con éxito, por certo. En canto ao punto quinto, instar o Ministerio de Industria e Transición Ecolóxica a vincular a concesión de calquera axuda ás empresas ao mantemento do emprego e a modernización das instalacións, como é normal. É dicir, o esforzo do público ten que ter unha contrapartida. A contrapartida ten que ser o esforzo en modernización tecnolóxica, en produción mediante tecnoloxía máis eficiente e menos contaminante. A súa vez, ese investimento na empresa disuade a propia empresa de pechar a factoría e, ademais, produce a consolidación dun emprego que, ademais, é de maior calidade cando se innova. Igualmente, no punto sexto, tamén a regulación da entrada de metal externo das plantas de Alcoa polos portos españois. Non podemos admitir a competencia desleal. O que non é aceptable é que aquí se estean poñendo cortapisas a produción de aluminio e despois entre aluminio de fora sin a verificación dos controles que son necesarios para a entrada na Unión Europea. E isto vai ir vinculado tamén co apartado sétimo, unha reforma que para nós é imprescindible, o establecemento de arancéis medioambientais ao aluminio importado de fora da Unión Europea que se produza con criterios contaminantes que son inaceptables para a Unión. O que non podemos facer é que se aquí o aluminio se ten que producir en determinadas condicións ambientais, que despois permitamos que entre el aluminio máis barato, pero porque se contamina máis producindo ese aluminio de forma barata. Eso non pode suceder. O compromiso co medio ambiente ten que ser global e, polo tanto, existe a necesidade de establecer eses arancéis. Como punto octavo, queremos instar tamén, ou instamos do Ministerio de Industria e Transición Ecolóxica a convocatoria e execución inmediata da partida orzamentaria de 2018, tamén a de 2017, xa nos referimos a ela en outras ocasións no Parlamento, pero no que é agora inmediato de 2018, de 150 millóns de euros para mellorar a viabilidade da industria electrointensiva. Está orzamentado e non se executa. Por que non se executa? Quen se beneficia de que non se execute esa partida de 150 millóns de euros? Desde logo, os grandes perxudicados están sendo a industria e os consumidores. Polo tanto, queremos que se produzcan esas adaptacións no menor período posible. Como punto noveno, e xa o explicamos en varias ocasións aquí no Parlamento de Galicia, instar ao Ministerio a que tanto as compensacións mencionadas con relación a estes 150 millóns de euros como a nova poxa eléctrica que saben que ten que salir xa antes de decembro e da que nós non queremos que seña semestral como fai o Partido Popular e como fixo durante estes anos, sino que seña como mínimo anual e a vocación sería que fose plurianual como sucede en outros países da Unión Europea, que se diferencien en varias categorías de empresas en función do impacto que esa produción eléctrica ten no proceso de produción das distintas empresas, para establecer dúas categorías para que non compitan entre sí. Instar tamén a modificación do conxunto da regulación do sector eléctrico para facer competitiva toda a industria. Isto é algo que é básico, é dicir, acabar co oligopolio eléctrico. Existen tres grandes empresas que non compiten entre sí, que pactan os precios, que pactan para que todos señamos os grandes paganos dos seus propios beneficios. E iso tense que acabar xa. E o tema da Alcoa o que fixo poñer de manifesto unha situación absolutamente injusta e que todas as familias poden percibir no recibo a final de mes. E temos que acabar con isto. Ben, finalmente, como medida de peche, en caso de que Alcoa insista tamén na súa intención de pechar a factoría da Coruña, a necesidade de desenvolvemento dos mecanismos legais necesarios, legais e incluso, diríamos, xudiciais, para avaliar a posibilidade de presentar unha demanda á compañía para exixir a devolución das axudas recibidas e que non foron destinadas àquelo para o que eran previstas. O que é evidente é que
un sumatorio ao longo de anos de prácticamente 1.000 millóns de euros non pode ser a cambio de nada e non pode ser a cambio de traslado de tecnoloxía fora das fronteiras da Unión Europea cando se está pagando a modernización e o sostemento da industria con cartos da propia Unión Europea e con cartos procedentes dos fondos que nos corresponden a nós como cidadáns e cidadas europeas. Por lo tanto, estudiar incluso a posibilidade de, en caso de incumplimento, da devolución destas axudas, xa que se van, polo menos que devolvan o estafado. Non vamos a decir directamente o roubado, pero sí, desde logo, o percibido indebidamente. Esta medida, os primeiros que apuntamos fomos desde Marea. Posteriormente foi recollido o guante a semana pasada por parte da ministra, que dixo que iba a estudiar seriamente a viabilidade desta reclamación e nós desde Marea entendemos que este é un elemento que ten que estar en riba da mesa desde o primeiro momento para que a empresa saiba tamén a que se enfronta fronte á súa chantaxe, desde logo a nosa determinación en defensa do interese público. Esta, polo tanto, é a iniciativa que nos registramos hoxe no Parlamento de Galicia, que levaremos tamén ás Cortes do Estado e que levaremos tamén ao espacio da Unión Europea para facer valer en cada ámbito institucional respectivo as diversas competencias que temos con relación non solamente a Alcoa como caso concreto, sino en xeral coa regulación do sector eléctrico, todo isto en defensa da nosa propia industria, en defensa dos postos de traballo e en defensa da viabilidade dun sector que nos parece fundamental no noso país. Non queremos un país desindustrializado e pobre, temos un país con recursos, temos un país con mão de obra cualificada e, polo tanto, queremos simplemente defender o dereito a vivir daquilo do que producimos. Este, polo tanto, era o motivo principal ao que me quería referir. Existe outro asunto o que quería facer referencia agora tras a trascendencia da información de que a Xunta renova a autorización ambiental a ENCE tras ampliar a concesión ao Goberno de Rajoy ata 2073, unha chamada de atención ao Goberno do Estado. O Goberno de Pedro Sánchez podería plantexarse o mecanismo de revisión de oficio da autorización concedida por un goberno en funcións, no seu momento de Mariano Rajoy, saben, nese ínterin entre unha legislatura e outra. Nos pensamos, desde Marea, pero desde distintos ámbitos xurídicos, existe unha convicción firme da dubidosa legalidade daquela actuación e que, polo tanto, ante esa dubidosa legalidade e, polo tanto, ante a sospeita firme de que seña un acto nulo de pleno dereito, por estar en funcións un goberno con relación a unha actuación que era controvertida por unha autorización que se pedía antes de tempo, etc., por diversos elementos técnicos que concorrían, pode dar lugar a nulidade de pleno dereito. E, polo tanto, eso lle permitiría ao goberno revisar de oficio a resolución ditada polo anterior goberno en funcións de Mariano Rajoy. Ben, ese mecanismo pode ser activado en calquera momento polo goberno de Pedro Sánchez, existen uns plazos de caducidade, pero ainda estamos en plazo, habería que recabar información tamén do Consello de Estado. Ben, por que non se fai todo eso? Nos queremos que se remate dunha vez por todas coa especulación que existe alrededor de ENCE e alrededor do futuro da ría de Pontevedra e, por tanto, o goberno de Pedro Sánchez, se é un goberno comprometido co medio ambiente e co noso país, ten a oportunidade agora de demostralo mediante esta iniciativa que nos levamos reclamando meses. Moitas gracias. Sí, fixen onte unha entrevista en varios medios de comunicación referíndome xa a este particular. Unha vez coñecidas esas declaracións, e remítome a elas por non ter nada novedoso que engadir. A miña posición queda ali clara e, polo tanto, hoxe non a vou repetir. Quería centrarme nesta cuestión. Xa saben que non son de evadir preguntas e, de feito, creo que están contestadas nesa entrevista que se ofrecen dos medios de comunicación. Non teño constancia de nada de eso.
deixei moi clara a miña posición nesa entrevista a que me remito e creo que de aí pode estar unha posición valiosa. Tamén comentei esa circunstancia, non? O importante non é como se empiece, sino como se acabe a solución dos conflictos. Rotundamente estaremos en condicións de dar esa resposta á cidadanía aos seus problemas. Todo o mundo está traballando agora nesa circunstancia, como me referín tamén a eso onte. Non, cerrado non hai nada. Quen lle pon as cousas difíciles a Feijóo son as súas propias políticas, non? A nos correspóndenos denunciar esas políticas e nos corresponde propoñer alternativas serias, solventes a esa situación que ten causado tanto sufrimento. Refírome moitas veces a iso, non? O caso do falecemento dunha persoa no Pac de Estrada non é máis que un expoñente ben recoñecible dunha forma de facer política, non? E, polo tanto, a En Marea lle corresponde, en primeiro lugar, denunciar iso, pero, en segundo lugar, propoñer unha alternativa que seña mellor que eso. E iso é no que En Marea debe de volcar todo o seu esforzo. É certo que calquera espacio político, nun momento de proceso de eleccións internas, xenera unha información que ten que ver co interno e non co externo. Acaba de pasar co Partido Popular cando escolleu o seu novo secretario xeral, e pasa ahora mesmo nas previas ás eleccións en Andalucía, pasou no seu momento en Vista Alegre con Podemos, é dicir, isto é un proceso normal en calquera espacio político. Agora toca En Marea e é normal que se xenere información que ten que ver co de dentro e non solamente ca información política. Agora ben, hai algo que sí que é relevante ao que xa me referín estes días, e é que internamente, cando damos un debate tamén sobre un modelo político, sobre que modelo de organización queremos, que modelo de espacio político queremos e como queremos facer valer os principios, os valores que compartimos, incluso cales son eses principios e cales son eses valores. Por lo tanto, hai unha parte dese debate interno que eu creo que interesa a sociedade, con que principios e con que valores e con que programa nos postulamos para facer esa oferta alternativa ao Partido Popular en Galicia. Eso terá que xulgar a sociedade galega. Sí, nos deixemos moi claro que para nós a saúde e a vida da xente xustificaban a unión total dos tres grupos políticos da oposición a hora de formular unha alternativa á desfeita do Partido Popular. Os tres grupos políticos estivemos de acordo en actuar conxuntamente pedindo esa comisión. Esa comisión foi un fraude porque o Partido Popular encheuse a boca durante meses, por non decir durante anos, de que eles crearan un mecanismo para que a oposición puidese controlar o goberno a nivel parlamentario, pero vimos que era unha farsa. Era unha farsa porque a única opción que tiñamos era de crear a comisión, pero despois os contidos da comisión quedan condicionados completamente pola chantaxe da maioría absoluta do Partido Popular. Se a comisión era para investigar, o que queremos é que se pode investigar. E, polo tanto, que aquí poda haber voces que expliquen que foi o que pasou no Pac de Estrada, que foi o que pasou cos enfermos de hepatite C, quen se está beneficiando da privatización da sanidade pública,
a quen está beneficiando a pérdida de recursos da pública e a súa desviación para a privada, quen se lucra con todo isto, cales son as cifras reais da pérdida en calidade de vida da cidadanía de Galicia, cal é a realidade dunhas listas de espera das non estruturais daquelo que non se nos conta do que é o verdadeiro tempo de espera que ten a xente cando acode ás especialidades, ben, da ausencia de pediatras, que é o máis esencial que pode haber para botar a andar na vida un bo seguimento dos nosos nenos e nenas, ben, todo eso foi amordazado. E, polo tanto, isto evidencia que o mecanismo que no seu momento aprobou o Partido Popular era unha farsa, era publicidade, era propaganda, unha propaganda que se está revelando unha propaganda absolutamente ineficaz. A partir de aí, o que os grupos políticos da oposición faremos, sin dúbida ninguna neste tema, actuar conxuntamente para darlle unha resposta á sociedade galega sobre estes interrogantes. A xente quere saber que foi o que pasou. Bueno, pois nós procuraremos mecanismos para que o saiba e daremoslle voz á xente que neste momento foi amordazada polo Partido Popular na Cámara para que poda explicarse. E somos conscientes de que esa é unha función importante e, polo tanto, os tres grupos políticos da oposición temos altura de miras para saber que eso é o que máis importe. Polo tanto, a cidadanía de Galicia poderá comprobar que nos entendemos naquilo que é esencial para mellorar a calidad de vida da xente. E non é falar por falar, non son afirmacións vacías, son afirmacións das que detrás hai un ánimo real de construir un discurso compartido entre os partidos da oposición, sin dúbida ninguna, e a xente ten que saber iso, que estamos dispostos no esencial a entendernos.